Esta semana temos no barrio de Flores do Carballiño unha nova edición de Flores de Cine, que será os días 16, 17 e 18 de xullo en horario de 10:30 da noite. Este ano temos ademais tres magníficas películas. Onte comezaron coa francesa Passage e hoxe mércores día 17 temos Nubes pasajeras, filme dirixido por Aki Kaurismäki no ano 1996 e que foi un dos seus grandes éxitos internacionais. Unha comedia dramática ambientada no mundo laboral e a precariedade na que o mestre finlandés amosa todas as esencias do seu cine. Historia dunha parella, Ilona e Lauri, cuxa relación e dignidade son probadas polos duros golpes da vida. A parella non adoita correr riscos e vive nun modesto piso de aluguer. Pero Ilona perde o seu traballo de camareira no restaurante Drumbrovnik de Helsinki. Por se isto fose pouco, acaba destacándose que Lauri foi despedida dende hai un mes no seu traballo como conductor de tranvía. Sería xa o mércores desta semana, o mércores 17, pois imos recuperar unha película dun dos que, digamos, dos directores que máis nos gusta no cineclub, do finlandés Aki Kaurismäki. Esta na botamos Falling Leaves, a xente lle gustou moitísimo, entón decidimos, bueno, pois recuperar unha película do ano 96, non? Que é a de Nubes pasaxeiras, non? Digamos, un drama social con ese punto de comedia que, digamos, con ese humor que sempre caracteriza a Kaurismäki e un pouco tamén con esa, digamos, con esas historias contadas cos mínimos elementos, esas actuacións que parecen frías, distantes, non? Un pouco é unha, digamos, foi cando realmente Kaurismäki conseguiu unha sona internacional porque, de alguna forma, creo que é a primeira película del donde está completamente depurado ese estilo que continuou, digamos, nos 30 seguintes anos. Esperamos que esta nova programación sexa do agrado, digamos, do público, que, homens, recordar, eso sí, que temos, claro, 50 sillas, que sempre pode haber a hacer alguna máis, pero que o espacio é, digamos, pouco limitado. E nada, sesións, esperemos que estén acompañadas de bo tempo, que parece que sí, que dan bo tempo para esta semana, por fin, a ver si é certo. E nada, empezarán ás 10:30, no espacio que existe entre a bodega e a antigua Tianona ou Canella, nese calexón que facemos así como unha especie de pequena sala de cine.